Bueno, moi bo día a todas e a todos. Grazas por acompañarnos hoxe a esta convocatoria que facemos dende En Marea, como non podría ser de outro xeito, para facernos eco da problemática laboral do colectivo de interinas e interinos docentes que levan tempo denunciando a súa situación e que hoxe nos acompañan e logo explicarán mellor a súa situación. Unha situación marcada pola inestabilidade, a incerteza, a inseguridade, en definitiva, pola precariedade laboral. Precariedade laboral e máis paro, e que ese é o modelo laboral do Partido Popular tamén na función pública, e por iso polo que estamos hoxe aquí. É que malia as sentencias en contra do Tribunal de Xustiza da Unión Europea, a interinidade na función pública neste país segue a ser un problema moi importante. Interinidade que, coa excusa da crise económica, non fixo máis que aumentar, superando, no caso do persoal docente, o 13% en Galicia. Fixámonos que cando o Partido Popular chegou ao goberno, esta taxa estaba por debaixo do 5%. E hoxe, dúas legislaturas despois, o PP deixa por riba do 13%. Situación que non ten visos de mellorar, malia que as devanditas sentenzas do Tribunal de Xustiza da Unión Europea obrigan os Estados membros da Unión a reducir e manter a taxa de interinidade na función pública por debaixo do 8% e non encadear máis de 3 anos de contratos temporais, nada fai pensar que o Partido Popular vai a cambiar a súa política. Sentenzas que veñen sinalando o abuso que fai a Administración e o trato discriminatorio entre eventuais e fixos e que interpelan tanto o Goberno Central como os gobernos de todas as comunidades autónomas a revisar a legislación laboral e política de contratacións que a día de hoxe o Partido Popular non atendeu. O aumento da temporalidade, a interinidade entre o persoal docente fai que hoxe teñamos miles de docentes ocupando prazas estruturais e non eventuais, que son as que teñan que ser únicamente o obxectivo da interinidade. Un aumento da temporalidade que non só supón un prexuizo claro na calidade de vida e os dereitos do propio persoal docente, que debería ser obxecto de protección por parte do goberno, senón tamén, á vez que se elimina a estabilidade dos equipos docentes, os centros educativos minguan a calidade educativa, minguan a calidade do ensino público que reciben as nosas fillas e os nosos fillos. É urxente, polo tanto, acabar coa fraude que supoñen as altas taxas de interinidade as que se engaden, ademais, por efecto dos recortes, a perda reiterada de postos de traballo, 1.200 dende o inicio da crise, o que acaba provocando aulas saturadas e unha perda de calidade, como dicía, en todo o sistema educativo. Lamentablemente, a enunciada oferta de emprego público para este ano, lonxe de mellorar esta situación, ameaza directamente os postos laborais de miles de docentes que levan anos sostendo co seu traballo o noso sistema educativo. Persoal que agora se ve ameazado por unha transitoria trampa que pode acabar supoñendo un ere masivo e que, en definitiva, non garante iguais dereitos para igual traballo, que debería ser unha condición indispensable, cando falamos de dereitos laborais. Pero hai máis. O maltrato do Partido Popular co persoal docente interino aumenta a tal punto que a obrigatoriedade de que este ano se presentaran as solicitudes para as oposicións vía telemática vai deixar a decenas de aspirantes fora que, malia ter feita a solicitude, non foron quen de validala correctamente nesta plataforma. Ante esta situación, dende En Marea queremos reiterar o noso compromiso de exixir iguais dereitos para igual traballo, reclamando unha garantía de estabilidade para o profesorado que leva anos traballando e demostrando a súa capacidade de experiencia laboral, ademais de sostendo o sistema educativo nestes anos de recortes. O Partido Popular énxese a boca cada vez que di que temos o mellor persoal docente do mundo. Nos compartimos esta afirmación. O que pase é que hai que tratalo acorde a como se merece. Non é o que está facendo a día de hoxe o Goberno. Por iso, vimos de presentar unha serie de iniciativas parlamentarias que incluen a proposta de, en primeiro lugar, establecer unha mesa de diálogo cos sindicatos do ensino, incluindo tamén os representantes específicos do persoal interino, como os que hoxe nos acompañan, de xeito que se abra a negociación dun plan de estabilidade que debe ter como último fin a consolidación do colectivo docente interino. E, ademais, a necesidade de instar o Goberno Central a que se realicen todas as modificacións normativas oportunas para dispoñer dun mecanismo específico de acceso á función docente que evite o despedimento de miles de docentes interinos que levan anos traballando no ensino galego. Para afondar un pouco máis nesta situación, voulle dar a palabra a dúas das persoas que hoxe nos acompañan, que veñan representando a Unión Sindical de Docentes de Galicia, así como a Plataforma Nacional de Traballadores Temporais da Administración Pública, Conchi e Beatriz. Bo día. Bueno, nos desde o sindicato USDG representamos en Galicia, basicamente, aos empregados temporais do sector educativo.
pero representamos tamén a Plataforma Nacional de Temporais de Administración Pública. Isto engloba a todas as especialidades que traballan en condición de fraude de lei para a administración. O fraude de lei, calqueira empresa ven recoñecendo o Tribunal Europeo que a partir de 3 anos de encadear contratos estáse traballando en fraude de lei. Bueno, pois nestes últimos anos a administración pública sobrepasou con creces esa temporalidade. En algúns casos hai corpos onde os interinaxes superan 10, 15, 20, 30 anos. Hai xente que está xubilando de interina. Isto non é casual, isto é un plan de precariedade laboral na administración pública levado a cabo ca excusa estes anos da crise, que o que levou foi a propiciar unha creciente precarización e inestabilidade laboral. No Estatuto Básico do Traballador Público, do Empregado Público, hai o artigo 61.6 que recoñece que se pode estabilizar a persoal temporal cando se ten abusado da temporalidade, caso que en España é flagrante, por un concurso de méritos. Que foi o que fai o Goberno Central ante unha multa da Unión Europea sobre España de 100 millóns, cousa que non se fai pública, polo abuso da temporalidade nos traballadores públicos? Pois convocar unha que lle denominan concurso oposición, que o que supón é un gran ere, porque elimina a parte de concurso, que a parte de méritos, e se centra nunha oposición pechada cun examen eliminatorio teórico. Isto é o que asinaron os que se chaman sindicatos representativos dos traballadores e que nos consideramos que son sindicatos representativos de sí mesmos, Comisións Obreiras, UGT e CESIF. Este foi o gran ere que asinaron co Goberno Central para suplir a uns traballadores por outros. Cando a Unión Europea o que reclamaba era que España estabilizase os traballadores, o que fan eles é estabilizar prazas. Non teñen en conta os anos traballados nesta situación, que ademais foi xerada polo Goberno, de fraude de lei, de abuso da temporalidade, e o que fan é tentar sustituir por traballadores máis baratos. Si se recoñeceu polo Tribunal Europeo que un temporal ten os mesmos dereitos que un fixo, se conqueriron que se cobrasen aos trienios, exenios, evidentemente un traballador que empeza de novo vai empezar polo soldo base. Isto é unha folla de ruta moi clara cando nos están falando que as pensións, o plan de as pensións non se poden manter, que o sistema de pensións non se pode manter, si agora estamos falando de a nivel nacional de entre 700.000 e 900.000 traballadores públicos temporais. Este ere suporá que os ingresos ás arcas públicas para a Seguridade Social van se mermar tamén. A folla de ruta é clara. E os sindicatos que asinaron este acordo teñeno moi claro tamén, porque non se pode estar defendendo unhas pensións públicas e poñer á venda plans de pensións privados. Non se pode negociar unha oposición, un concurso oposición, cunhas condicións de temarios e cunhas condicións donde eles son xuece parte, porque o gran trasfondo que hai detrás de todo isto é o negocio das oposicións. Os sindicatos que asinaron este acordo teñen cursos de formación para as oposicións. Quen pode acudir a estes cursos de formación? Os traballadores que están exercendo a súa labor no seu posto de traballo, que nestes anos, con 20 anos, con 25 anos, conqueriron unhas responsabilidades, unha familia, hai maiores o cargo, ou a xente que, con todo o seu dereito a acceder á función pública, pois ten rematado as súas carreiras recentemente. Non só que plantexamos é que pode haber unha dobre vía. De feito, debería de habela e de recuperarse, a que decimos que España está recuperándose da crise,
se está vendendo unha falsa idea de reposición de prazas, o 100% ou 200% das prazas, falan en algúns casos. A que se están referindo con isto? A que se van a recuperar prazas recortadas durante todos estes anos? Non. Se van a repoñer as xubilacións e as baixas actuais. Os recortes van seguir. A nosa proposta é que hai que estabilizar e, ademais, as sentenzas, a resolución do Parlamento Europeo sobre a resposta ás peticións sobre a loita contra a precariedade e o uso abusivo dos contratos de traballo de duración determinada, falan disso, falan da posibilidade xa non de convertir prazas de interinos en indefinidas non fixas, sino incluso en coabuso que teñen exercido certos estados da Unión Europea, concretamente España é un dos que máis ten abusado delo, se pode acceder e se debe legislar, está na man dos gobernos, o traspaso a prazas fixas por concurso de méritos. Pero, ademais, a posibilidade de que xente nova poda acceder por unha vía de oposición. Se está a falar tamén de que para que se recoñeza que se está en fraude de lei temos que ter unha sentenza judicial. Isto leva a que cada un dos traballadores ten que asumir a demanda, a contratación de abogados, de xuristas que acceden a demanda. Nos pedimos que se xa recoñecido polo goberno que todos estes traballadores temporais son traballadores en fraude de lei. Cando se recoñece a un, se está recoñecendo a todos. Tras estas sentenzas, sabemos que hai unha presión grande do Goberno de España ás últimas sentencias da Unión Europea. Realmente nos están demostrando que a legislación española sobre o traballo temporal está moi colxa e, ademais, fora do marco europeo de contratación temporal. Por máis que se estea tentando eliminar as indemnizacións aos traballadores temporais, o que pode vir en riba é moito máis grave tamén, porque o que se está recoñecendo é que os tribunais poden asumir que debido a que a Unión Europea leva tardado moito tempo tamén en resolver as queixas esta situación, é que está demostrado que o Goberno de España ten feito un abuso sobre a temporalidade dos traballadores da función pública, se traduza en sentenzas que asuman a traballadores como fixos, xa non indefinidos non fixos, sino traballadores fixos e un novo acceso á administración pública. Conste que en outros países como Francia isto se está producindo. Nos en España temos aos sindicatos dos traballadores que din son inmobilistas, teñen unha súa postura, unha súa visión e nos estamos rompendo esa visión. Non é certo que sexa a única vía de acceso a oposición, sino que en outros estados como en Francia, cando traballadores que levan 10 anos traballando de temporais na administración pública, directamente se traspasan a traballadores fixos. Nos estamos aquí hoxe para reclamar ao goberno do PP, tanto das comunidades autónomas, porque si ben é certo que legislar o artigo 61.6 do EBEP está en mando o goberno central, agardamos que agora, co cambio un goberno de esquerdas, se xa pode haber esta posibilidade, que sempre foron abertos a esta posibilidade antes, pero dende as administracións autonómicas se pode regular e, de feito, o que estamos pedindo é a paralización, alo menos que se garantice para o próximo ano o mantemento dos postos temporais que agora xa en este concurso oposición que, por certo, está demandada dende a plataforma nacional en Galicia, como se está demandando en outras comunidades ao longo de toda España. Esta é a situación que temos, non sei se hai alguna pregunta ao respecto.